O saneamento integral é un dos obxectivos prioritarios para o Goberno de Porto do Son, que nesta legislatura aspira a cadar prácticamente o 100%. Aos traballos para a construción da depuradora de Queiruga por parte de Augas de Galicia, súmase agora a instalación de 3 fosas sépticas en San Pedro de Muro. Esta solución permitirá dotar de servizo a 3 núcleos de poboación moi dispersos, reducindo considerablemente os custos que implicaría a ampliación da rede de colectores. Levar os colectores dun núcleo a outro pois sale carísimo, non? E aparte que moitas veces é moito máis lento porque temos que pedir moitos informes sectoriales. Desta forma vamos a poñer unhas fosas sépticas en cada aldea, en cada núcleo, que lle vai dar servicio pois, a esas 10, 15, 20 casas, vale, que despois xa as propias depuradoras, as propias fosas sépticas xa fan a súa depuración, pero se despois tuveramos que nos que vaciar, pois vaciaríamos e levaríamolo, pois ben, que ademais nos autorizou a Augas de Galicia, levaríamos esos residuos pois a depuradora de Loreto ou incluso a depuradora de Xuño. Ademais de optar por estas solucións máis económicas para non repercutir os gastos das instalacións nos veciños, o Concello asumirá a xestión da depuradora do Loreto, actualmente dependente da Xunta, para abaratar o canon e equiparar as taxas de depuración a todos os veciños, independentemente de onde residan. Queremos nos quedarnos ca gestión, por qué? Porque hai unha diferencia do que paga quen está conectado a esa depuradora, polo tema de canon e o canon de saneamiento e o abastecimento de agua, vale? E desta maneira, se nós levamos a gestión da depuradora, podemos que todos paguen igual, porque non están pagando neste momento o mismo un veciño de Porto do Son, ou un veciño de Portosín, ou un veciño da parroquia de Nebra, que, por exemplo, na parroquia de Xuño e Camaño, ou na parroquia de Baroña, porque esas depuradoras son nosas, sabes? E hai unha diferencia bastante grande de estar conectados ao saneamiento de Loreto ou estar ao saneamento de Queiruga ou bueno, en este caso Queiruga tamén, que vai ser depuradora de Queiruga, ou Xuño e Camaño. O Concello seguirá a traballar na conexión das aldeas para, unha vez acometidas, proceder á humanización de núcleos tradicionais como a Silva ou Basoñas, a través da liña de crédito do Instituto Galego de Vivenda e Solo.